Ben, bueno, pois para o país é biodiversidade. No ámbito da comunicación, se non hai varias voces, non hai comunicación. É dicir, os receptores só recibirían unha voz, só terían unha voz e iso non é enterarse do que pasa. En Galicia agora é moi necesaria a voz que pode transmitir a través da escrita e do papel ao novo diario. Entón, esa biodiversidade, ese novo enfoque de ver o país en clave de país, eu creo que é importantísimo e que pode axudar para entender moito mellor o que nos pasa e o que temos que facer para que vayan a mellor as cousas. En canto ao meu sector, aquí estou como editor, non? Pois aparte de todos os sectores que poda defender e que ten por obriga defender un xornal, como pode ser a política, a sociedade, a sanidade, etc., non? O sector cultural é un sector estratégico, non? O sector do libro, o libro é un sector estratégico para o país e así está nunha lei do libro apoiada unanimemente no Parlamento galego, unanimemente no ano 2008, non? No 2006. Para desenvolver ese apoio ao libro e a cultura hai que ter unha sensibilidade especial dentro dos medios de comunicación. Tamén nos falta, aos que nos dedicamos a este mundo, esas voces escritas nos xornais que poidan defender en serio e que podan promover a cultura escrita e a creación editorial, non? Pois eso nos gustaría que houbera unha especial sensibilidade por parte do Diario Galego para defender este mundo. Ben, o mundo do libro e da creación literaria viviu nos últimos anos pois un camiño atrás no que foron as conquistas mediáticas, esas seccións de cultura que se foron diluindo en seccións de sociedade e actos varios, non? E ao final o mundo da cultura escrita queda relegada a outras manifestacións culturais tan loables como a música ou as artes escénicas ou artísticas, pero que parece que chegan mellor visualmente ao lector, entón a parte escrita quedamos sempre en un segundo lugar, non? Reclamamos un estatus ao mesmo nivel, non? Polo menos, non? Das outras manifestacións escritas. E nos gustaría que este xornal tuvese en conta isto.